Que eu quero vivir aquí, hasta que morra, onde me criei. Desde que morreu o marido, pois vivo sola. E hai que na miña casa fago o que me parece. Levántome tarde. Eu levántome cando quero, déitome cando quero, eh. Eu aquí síntome como o rei, como Juan Carlos. Por min, de aquí non quero salir. Vivir e morrer aquí. Chámome Marisa, estou jubilada, os meus fillos xa non están, son maiores, teñen a súa vida, e, bueno, estou sola, pero teño o tempo moi ocupado en cousas boas. Ao parar de traballar, pois, encontreime un pouco, pois, desubicada un pouco eso, entonces empecé a pensar e dixen: teño que dedicar a miña vida a outras cousas, a ocuparme de algo. Dedícome, pois, moitas veces no mes, se teño oportunidade, dúas ou tres veces ou máis, según, a ir ver xente que está nas residencias de ancianos. Que chego alí, bueno, como se suele dicir polos nenos a veces, son a alegría de la casa. Eu téñolles un cariño, e eles téñenme un cariño a min. Vivo sola, estou viúda. Home, hai momentos que se sinte un algo solo, claro. Poder vivir sola e non ter con quen falar, con quen reñir ou con quen reírse. En momentos, outros a mellor prefiero estar sola. Pero hai momentos que sí que se encontra unha que pensa tonterías, tonterías na máis. Pero son os menos. Eu son moi positiva, eh? Desde que morreu o marido, pois vivo sola, síntome ben, síntome sola algunhas veces, moitas veces, pero a min salvoume moito a lectura. Eu leo muchísimo, agora menos, pero hai veces que leo sobre tres ou cuatro libros ao mes. Quizá a soledad máis grande é esa que tes interior a veces, que non é porque non este outra persona contigo, senón porque a notas, esa sí que a noto a veces. Pero cando me encontro así, pois salgo, pois cunha veciña, vamos tomar un café ou vamos dar un paseo. Collo enseguida a amistad e salgo por aí abaixo e tomo un café con calquera, e tamén viaxo, vou a Lugo, vou á casa da miña familia, e os netos son a miña alegría de vivir. Nacín aquí en Folgoso de Caurel e marchei, emigrei moi joven, aos 20 e tantos anos. Estuve en París, sempre en París, centro de París, e moi contenta, foime todo moi ben. Caseime alí con francés, tuve un fillo, tiña todo a comodidade, tiña todo que non nos faltaba de nada, nin que fora de urgencias, nin que fora de nada, e aquí pois encontrámonos un pouquiño que non temos moito. E, sin embargo, pois decidimos vir pa aquí, deixamos todo aló, cerramos porta e viñémonos pa Folgoso, porque isto nos encanta e que quixemos terminar aquí a nosa vida. Nacín en Folgoso,. Tuve a miña niñez en Folgoso, aos 18 anos emigrei, estuve en Francia unha temporada, tuve unha filla, cando a miña filla tiña 5 anos, pois decidimos volver ao noso entorno. E despois, pois cheguei aquí, montamos un negocio e, bueno, tiramos con el hasta a jubilación. Conócenme máis por Carlete que por Arsenio, no Caurel. E levo aquí vivindo case toda a vida. Marchei algo de novo, pero volvín porque había un cura aquí na parroquia, que eu sempre fun case sacristán, e escribiume que viñera a cuidar os patrois. E viñan, e desde aquela quedeime aquí. E aquí vívese moito mellor que en cualquier ciudad. Porque aquí temos buena agua, buen aire, buen jamón, buenos chorizos, cuidámonos máis e vivimos máis anos que nas ciudades, eh? Que aquí todos somos maiores e chegamos a 90 e tantos ou cento e pico de anos. Voy a cumplir 102 años. Vengo de Venezuela. Mi esposo murió, me quedaron 5 hijos y yo los levanté a fuerza de máquina. Que yo en Venezuela era modista. Ellos me ayudaban a pegar botones, a hacer ruedos. Yo en la casa ayudo a mi madre a sembrar, pues, en la siembra viví. Bueno, mire la cosecha que te lo voy a presentar ahorita, de pequeño conuco, pero en Venezuela se llama conuco y aquí se llama la huerta. Es una casa muy humilde, pero yo me siento muy satisfecha aquí. Todo me queda cerca, mis vecinos son maravillosos. No quisiera cambiar de esta casa para otra. Yo quiero seguir en esa casita hasta que Dios quiera. Eu son García, Agustín Rodríguez Touzón. E vivíamos eu e unha irmá. A irmá era enferma. Estuvo cuidada dunha veciña, pero a través de Cáritas. Estaba encamada e íballe botar unha mau todo cuando podía. E viña unha de Cáritas que me puxo a min e puxo a outra veciña que lle chaman Eva. Aquí axudámonos en cuanto están no pueblo todos uns aos outros. Yo vengo de Venezuela, me vine por motivos de salud, por motivos de situación. Vivir vivo sola, pero estoy siempre acompañada con los vecinos, con los primos. Me toca lavar, me toca cocinar algo, me toca limpiar algo. Me toca de vez en cuando, paso un poquito el rastrillo alrededor de la casa porque no me gusta verla así tan desordenada. Con las personas que tengo que siempre colaboran, que me ayudan, porque a la edad mía se supone que ya yo no siempre que colaboro algo, sí, pero de que lo hago yo es mentira. Yo quiero seguir viviendo en mi casa porque a estas alturas de mi vida, ¿qué voy a inventar? Me siento tranquila, me siento acompañada, me siento... Pues es mi raíz, nací aquí, aquí estoy, aquí me siento bien. De momento, voume valedando eu, a comida vouna facendo eu, e isto, o demais, fai unha chica que vén todo. Levántome, teño unhas pitas, vounlles dar de comer, e despois xa son máis nada. Levántome nada máis, fago a miña comidiña e nada máis. Eu quero vivir aquí na miña casa mentres poida, quero vivir aquí. Eu estou conforme con vivir a vida que teño. Levántome pola mañá, preparo café con leite, facemos sopa e comemos toucín ou algunha cousa máis, comemos. Planto arboliños, planto as semillas, e planto lechugas, e comemos ensaladas. Se me dan a escoller, vivo aquí, na miña casa. Preparo o desayuno e despois dou ás gallinas, dou aos conejos, preparo para facer de comer a mediodía, veño por leña aí ao portal para facer o fuego, porque hai que facer lume, porque o butano solo non gasta moito e non quenta a casa. Ando detrás dunhas ovellas que tiña aí para pasar o tempo e para... Porque senón, claro, aí que vai frío e se estás quieto non se para. Crieime aquí, e nacín aquí e non quero marchar para lado ningún, nin pa onde os fillos, nin pa onde os netos, porque agora un é vello e a marchar, cambialo de sitio é malo. Aprender os árboles de vellos non aprenden. Crieime aquí, casámonos aquí e vivimos aquí unha vida esclava, porque daquela foi cando se terminou a guerra e había muchas necesidades. Antes era pallozas todas. Inda hai algunhas, non sei, inda hai aí unha palloza. Nin había auga, nin había teléfono, nin había radio, nin había tele, nada, non había nada de nada pero éramos felices. Estaba o pueblo cheo de juventud. En cada casa había sete, 7 por 7, 49. Éramos antes aquí no pueblo. Ahora xa somos cuatro solos no pueblo. E ahora somos vellos que non podemos, nin hai coches para ir ao médico. E se non estás ágil, quen che chama? Se estás maliña na cama, tú levántaste a chamar. É imposible. Vin de residencias e non estaba contento e vime para a casa. Na miña casa síntome máis a gusto. Pois teño asma. Teño que estar conectado ao oxígeno toda a noite. Podendo ser, quero vivir aquí. Tengo 77 años. Vivo en Lugo. Fui voluntaria de ir por las casas a dormir con gente mayor. Que eso me ha gustado muchísimo. Y ahora, que me lo tuvieran que hacer a mí, no me gustaba nada. Mi ahijado fue una historia muy grande. Cuando yo le dije que me habían empezado a dar quimio, apareció aquí. Empezó a buscaros, a Caritas, pero en el hospital, removió el hospital. Dice, me han ayudado mucho. As de Cáritas axúdanos e anímanos, e se isto, digo, non estará ben feito, no, dicen, non, está ben, para a edad que tedes, está ben todo. Dánolo por ben feito e conversan con nós, aunque traigan moita prisa. Os quiere muchísimo. En mi casa me ayuda la señora Conchi. Le paga Conchi por verme, por atenderme Cáritas. Ella está conmigo, me ayuda en las cosas para hacer. Lo que pasa es que tiene muy poco tiempo y yo me gustaría que tuviera más tiempo. Mientras pueda yo valerme por mí misma, voy a seguir en mi casa. Llevo viviendo en Sarria 7 años. Quiero seguir viviendo en mi casa porque tengo el recuerdo de que yo no pude atender a mi madre conmigo. Tuve que meter ahí en la residencia. Cuando ella murió y me quedó el dolor ahí en el corazón. A veces me encuentro sola y me da por llorar, porque no sé, me veo que mi hija está lejos, me veo que si no es la chica no tengo a quien echar la mano. Era una persona de Cáritas, a chica esa. Yo de Cáritas lo que valoro mucho es que estén pendientes de una persona enferma, porque yo no lo tuve nunca. Y ahora lo noto, porque las ambulancias ahora las quitaron. Antes me ayudaba de las ambulancias, pero es que ahora no tengo nada. Eu vivín aquí con meus pais e quero seguir vivindo aquí. Ai, no, eu síntome ben. No, mentres que teño conocemento, encontrome ben aquí, sí. Se me ayuda Cáritas, yo me quedo en mi casa. Yo me moriría en mi casa. Nos gusta estar na nosa casa porque non molestamos a nadie. E en outro lado molestámolos todos. Eu máis de gana vivo aquí, na casa. Eu non quero ir a ningún lado. Non lle teño medo á morte, de verdad que non. Porque sei que teño que ir. Quero estar aquí e ala, de aquí que me saquen para o cementerio.